Porto de Vilagarcía continúa ca súa aposta de dotar as áreas portuarias dun uso público máis atractivo para o seu desfrute. No ano 2017 investíronse 335.000 euros para transformar o antigo dique de abrigo da Dársena 2 nun novo pantalán. Varios cruceiros costeiros fixeron escala nesta nova infraestructura que agora se verá mellorada ca inversión de Codestin. Esto nos permitirá consolidar la posición del puerto de Vilagarcía en este sector turístico, al facilitar que tanto compañías navieras como de charter utilicen de forma sencilla el puerto de Vilagarcía. Es una diferenciación en positivo y una oportunidad de atraer nuevos visitantes a Vilagarcía y que conozcan no solo nuestro puerto, sino también la ciudad, ya que en el muelle Pantalán está muy próximo al centro urbano. A presentación tamén acudiu o presidente de Portos de Galicia, que quixo facer un recoñecemento á labor de Agam Plus. Decir que un proxecto como o Ecodestín é un proxecto que, desde o punto de vista da Xunta de Galicia, que en represento aquí, ten sobre todo a virtualidade de que dá pasos importantes na excelencia da prestación desos servicios náuticos e na innovación. O obxectivo principal de Codestin é valorizar o patrimonio que temos no noso territorio a través da náutica. Para elo levará a cabo varias estrategias. Creación duns produtos náuticos e culturais valorizados con tecnoloxía. Utilizar a tecnoloxía para crear rutas de realidade aumentada. Portos accesibles ás 24 horas, dotalos de interese turístico e facelos accesibles para persoas con discapacidade. Agam Plus desvelou a tecnoloxía que engloba todo o proxecto e que vai a probar no Porto de Vilagarcía. Instalación del equipo de llave electrónica con señalización, estamos hablando del portal portuario, que es una página web en donde vienen todos los servicios, estamos hablando de toda la entrada a puerto con realidad aumentada, los miradores desde el mar, es decir, pues el contenido de todos esos elementos de patrimonio que queremos valorizar y también las rutas guiadas desde tierra. A inversión de Codestin está valorada en máis de 20.000 euros e a nova tecnoloxía comezará a funcionar no mes de abril.